Corpus sí, pero non así. Irresponsabilidade absoluta do goberno de Navacastro para estas festas de Corpus. O goberno tripartito, PP, ACIP e Independentes Ponteareas gastou para estas festas de Corpus máis de 300.000 euros públicos. Isto supera por máis de 150.000 euros a partida orzamentaria que xa estaba reservada previamente para estas festas. Unha parte moi importante destes 300.000 euros están dedicados a gastos completamente innecesarios e desproporcionados, como, por exemplo, 12.175 euros para unha alfombra nas escaleiras do Concello, 8.750 euros para a banda de cornetas e tambores del Santísimo Cristo de la Victoria de León, 80.000 euros en buratos para un novo balado, 14.500 nas tapas dos novos buratos, 6.500 nunhas gradas, 30.000 euros nas orquestas. Ademais, como non, para levar a cabo todo isto, o goberno municipal valeuse dun sospeitoso mecanismo de contratación. Algúnas das contratacións, como por exemplo as decoracións dos balcóns ou o balado, foron fragmentadas no mesmo día en pequenas partidas orzamentarias de menos de 15.000 euros para así poder asignalas a dedo ás empresas beneficiarias, en lugar de realizar un concurso público transparente. Non obstante, isto xa non é novidade, pois Navacastro, cando era directora da Axencia de Turismo de Galicia, xa realizaba estas accións, como indica o Tribunal de Contas. Dende Ponteareas en Común exiximos ao Concello que apoie unha celebración histórica como é o Corpus, pero sen esquecer nunca cales son as verdadeiras prioridades da xente do común. Unha delas é a emerxencia social, pois Ponteareas é o Concello de Galicia de máis de 20.000 habitantes con maior porcentaxe de poboación en situación de risco de exclusión social. Porén, os de Navacastro preferiron reducir a partida orzamentaria para a emerxencia social ata o punto en que se gasta máis do triple nas festas de Corpus que na emerxencia social. E vos, que opinades?